Boa tarde, somos Sonia e Claudia, as xornalistas do Muriel, do equipo de dinamización da lingua galega do IESFERIS Muriel de Rianxo. E hoxe entrevistamos a Adrián Mosquera, un deportista rianxeiro e integrante da selección española de piragüismo. Bueno, un placer contar contigo e darte as grazas de antemán por prestarte a participar neste proxecto do instituto do que formamos parte. Bueno, para comezar, a túa vida sofre un revés cando tiñas 12 anos. Que foi o que te aconteceu? Pois, bueno, o que me pasou foi que tuve un accidente de camión, no cual, pois, a raíz deso, pois, perdí a mitad da perna dereita, e, bueno, pois, a partir de aí, pois, tive un longo proceso de rehabilitación, e despois, pois, volta á vida normal, non ao 100%, pero si se pode dicir que no meu caso, que a suerte que tuve eu, dentro da mala suerte, pois, ao 95%. Como leva un rapaz de 12 anos acostumado a xogar ao fútbol e a facer deporte quedarse en unha perna? Pois a verdade é que eu diría que, como sempre digo, creo que levo mellor, ou unha persona pode levar mellor, diría eu, que alguén maior. Por qué? Porque eres máis ignorante. Entón, como eres máis ignorante na vida e non sabes exactamente en que follón estás metido, ni sabes as posibles solucións, é como que tamén desde o punto de vista desde os pais e a nai e tal, pois como te están protegendo, pois intentas che poñer sempre o mellor dos casos. Entón estás como nunha burbuja protegido, entón pois non eres plenamente consciente de realmente como estás. Entón eu creo que iso tamén foi un pouco a ignorancia, pois o que me axudou a levar mellor o caso. Igual a mellor se me ten pillado con 17 ou 18, 20 anos, igual non hubiera sido o mismo, non? Porque xa eres moito máis consciente da vida, das cousas que pasan, entón, pois, eu penso que iso, sobre todo mentalmente, creo que foi o que máis axudou a leválo mellor. Retomaches algún dos deportes que practicabas antes do accidente? Si, retomei o fútbol, remo non porque, xa despois co tema este do piragüismo, pois xa non volvín. Gústame velo, de feito, con meu pai, así que tamén é moi aficionado, a miña familia inteira é aficionada a remo, e o máis meu primo salimos de piragüismo, pero bueno. E despois fútbol si que o retomei de maneira amateur en 2 anos na Liga de Fútbol Sala de Rianxo, pero de forma amateur, así de pachanga de fin de semana. Agora que se fala moito da inclusión e dos temas da accesibilidade, naquela época sentiches de algún xeito excluído pola túa discapacidade? No, a verdade que nunca. Eu creo que aí son unha persona con bastante suerte. Non sei se despois detrás miña se riron de min ou non, non o sei, pero desde logo diante miña nunca jamás nadie se riu polo meu problema e nunca nadie me deixou excluído, nunca, ou ao menos que eu recorde. Sempre me trataron de axudar todo o que puderon, se había algo que no que me puderan axudar, e xa vos digo, nunca tuve ningún tipo de problema. No meu caso, sei que son consciente que sí que moi fácil tendo unha discapacidade quedar excluído da sociedade, moi fácil, sobre todo xa por como está un pouco a sociedade actual, que creo que ainda nos falta un pouco bastante de madurez en ese sentido, pero a min, como caso personal, nunca tuve ningún tipo de problema. Bueno, gustaría saber como comezaste no piragüismo, que foi o que te chamou a atención deste deporte? Pois nada en especial, o sea, a mí sempre me gustaron os deportes de mar, e como dixen estaba antes en remo, e pois foi a historia comezou no Instituto de Rianxo, e en ese momento pois levábase moito o piragüismo, era a mítica oleada de que van todos os rapaces e rapazas a probar e a empezar, e a mí pois tiraron de mí, en plan, naquela uns de remo, outros de piragüismo, tiraron, ao final ganou o piragüismo, e fun para ali, fun para probar, sabes, sin ter tan sequera ninguna idea de que acabaría sendo tamén un deporte dos Xogos Paralímpicos, nada, eu iba por disfrute, tamén como medio de rehabilitación, facer deporte, mellorar físicamente, e así foi, non foi por nada máis en especial que por disfrutar e mellorar físicamente. Ademais do remo e do piragüismo, probaches algunha vez coa canoa, co kayak, con outro tipo de deporte? Pero aí, o sea, piragüismo está dentro de canoa e kayak. Sí, por eso. Bueno. Está, en plan, piragüismo é canoa e kayak, que ten as dúas modalidades. Piragua é o concepto xeral, kayak e canoa deberían sendo unha modalidade ou outra. Pois xa aprendemos algo máis. Por eso vos lo digo.
Supoñemos que detrás do teu esforzo hai unha familia e amigos que te apoiaron. Cando comezaches, que era o que te dicían? Os meus amigos sempre me dixeron que para diante, sabes, en plan, moláballes, de feito, gran parte do meu grupo de amigos actual ou estuveron en remo ou piragüismo, entón tamén son xa disciplinados desde pequenos nese sentido do deporte, entón sempre temos ese grupo aí de apoio mutuo. Despois, por parte da miña familia, sí que é certo que de primeiras, cando empecé como ocio, non pasaba nada, porque obviamente, bueno, estudiaba, entrenaba e xa está, e para casa. Despois xa cando me profesionalicei, hai que dicir que é un deporte minoritario, entón pois non as axudas nin becas nin, as axudas e becas ainda bueno, porque van todas regidas polos organismos de España, rollo a través do Comité Superior de Deportes ou do Xunta de Galicia, eso vale, pero despois non tes un salario como un futbolista, un baloncesto, tenista, sabes, non é mesmo, é un deporte minoritario. Entón, despois, unha vez que xa me profesionalicei moito máis, meus pais preocupáronse, porque realmente eles tamén querían que acabase de estudiar, que acabei de estudiar, non fixe unha carreira, si que fixe ciclos superiores, pero meus pais máis ben optaban porque deixase o piragüismo, porque non tiñan, non vían un futuro certo en eso, e me dicían que me dedicase como se estuera na vida laboral normal e corriente de 8 horas. Pouco a pouco eu fun tirando, un aniño máis, as cousas iban mellorando, e pouco a pouco pois fun entrando xa de cheo no que é o deporte profesional de verdad, e pois a raíz de aí pois xa meus pais foron un pouco vendo que sí que existía un futuro, xa sobre todo de clasificación para os Xogos Paralímpicos, e entón pois pouco a pouco foron cambiando esa visión de ai, mira, que mellor deixo a foron apoiando pouco a pouco, e ao día de hoxe teñen pleno voto de confianza en min en seguir con o que estou facendo hasta que non poida máis, me retire, me lesione ou que sea. Crees que o vivir nun pobo como Rianxo tivo algo que ver na escolla do piragüismo? Sí, porque somos un deporte costeiro, somos un pueblo costeiro onde se levan os deportes de mar, entón pois aí xa foi un punto decisivo, porque xa desde que son pequeno, pois, ainda que che guste o mítico fútbol ou así, pois sempre ves as rapaces remar ou na pirajo ou en remo, entón pois sempre che pique ese josanillo de querer probar, entón aí xa foi un punto claro. O que Rianxo fose un pueblo costeiro con esa tradición que temos de remo e de pirajo. Como chegaches a competir a alto nivel? Pois foi pouco a pouco, en plan, a ver, empezas como de costumbre en algo, calquera cousa de cero, e a partir de aí, pois, subindo para arriba, con ganas, con ilusión, e máis vendo que traballando e entrenando, pois, que as cousas iban salindo, e tampouco nunca me puxe un objetivo en plan de, pois en estes anos teño que chegar a isto, non, iba vendo pouco a pouco, e pouco a pouco, pois, a pasos pequeniños, pois, iba dando pasos cada vez máis grandes, e cando sin dar de conta, pois xa estaba metido de cheo no deporte profesional. Pero foi pouco a pouco, sabes? Nunca foi pensando a largo plazo, simplemente foi a corto plazo de vamos ir progresando, vamos a ver que é o que sucede, se sale, pois se non sale, pois non sale. Como son agora os teus adestramentos? Cambiaron con respecto aos teus inicios? Sí, porque cando eu empecé, obviamente de primeiras tes que aprender a andar en piragua, que é moi distinto. Cando empecé eu foi cadete de segundo ano e obviamente a unha persona que é cadete non lle podes poner o mesmo volumen de entrenamiento ni as mesmas cousas que alguén que xa está de forma profesional ou ainda que sea senior, porque non aguanta, porque non temos o mesmo físico, non está igualmente desarrollado. Entón, pois, obviamente, primeiro eran entrenamientos máis de pasalo ben, e máis de aprender a andar en piragua, e despois xa unha vez que me fun profesionalizando, pois xa foi cambiando a rutina, hubo que cuidar moitísimo máis a dieta, e xa me metín de cheo en... Basicamente, a que a min a día de hoxe xa me levan pois persoas especializadas no tema, xa non solamente a nivel de o que é remar, sino tamén o que é a nivel de nutricionista, a nivel do que é tamén como planificar unha temporada inteira, calculado coas semanas de carga, semanas de descarga, está todo moi personalizado e moi meticuloso. Entón, pois, pouco a pouco, pois, foron cousiñas que desde os seus inicios pois, se foron añadindo ao paquete desde empezar a remar hasta se profesionalizarme e cuidar a dieta, cuidar o volumen de entrenamiento e as horas que lle paso que estou na agua remando.
Para un rapaz mozo como a ti, que esforzo supón competir a este nivel? Como acabas de dicir, en tema dietas, amigos, festas... Eu no meu caso non me supón ningún tipo de esforzo no sentido de que obviamente sí que é un deporte duro de gestionar, tenche que ajustar, porque obviamente ti cando vas a entrenar, entrenas, pero tenche que ajustar, porque ao fin e ao cabo estás sufrindo, porque ti digamos que partes de, o teu corpo parte dunha base de sedentarismo, entonces a raíz de aí pois tens que ir pouco a pouco activando o corpo e meténdolle caña, entonces eso requiere de entrenamientos duros para que o corpo responda e diga, ostra, pois vale, que me estás metendo caña, pois eu teño que mellorar físicamente. Entón, pois, digamos que non é un deporte que tes que aprender a valorar e a aprender a saborear o sufrimiento que estás facendo nos entrenamientos para poder disfrutar o día da prueba, da regata. Con todo isto que nos contas, é certo entón isto de que ser un deportista é levar unha vida sana? Sí e no. Sí e no porque, a ver, ti podes ser deportista, pero, como dixen xa máis unha vez, hai deportistas que nacen con estrella e con moito menos esforzo poden chegar a uns niveles que outras persoas con moito máis esforzo e moito máis disciplina pois non chegarían se non o fan. Entón, pois, iso é un pouco injusto. E despois tamén está en que, bueno, pois tamén está o caso do dopaje, que non é ser sano, por supuesto. Doparte significa que sí, que vas a andar moito, ou no que sea, no deporte que sea, que vas a mellorar físicamente, pero que despois estás fastidiando o teu corpo e estás fastidiando aos rivales porque non estás sendo leal, estás sendo trapulleiro. Entón, pois, non ten por qué. Hai moitas variables polo medio, pero bueno, de primeira sí, ser deportista sí que é ser sano, pero bueno, despois xa, como dixen, unha vez que te enfrentas xa ao alto nivel, pois xa hai variables polo medio que poden condicionar isto. No mundo do deporte existen as vacacións ou nunca se para? Sí, sí que hai vacacións. Eu, de feito, teño en septiembre sempre, cada ano perfecto que jodo luta. Para coñes, é verdade. Como é a convivencia cun deportista de teu nivel? A convivencia. Refiereste a por min, en plan, como sería convivir comigo ou... Como sería un día a día contigo? Pois, a ver, eu sempre saco tempo para todo, verdad? Nunca tuve un fallo por nada. A ver, si que é certo que despois hai veces que estou por fora do meu lugar, estou en outros sitios entrenando e tal, pois non se pode contar comigo, pero no caso de que se pudera contar comigo, pois eu, nada, todos os días desayuno, despois entreno, a veces entro solamente á mañán, outras veces á tarde, outras veces mañán e tarde, pero bueno, normalmente sempre teño tempo para rascar para quedar ou con familiares ou con amigos, sea pois á mañán, sea á tarde ou o que sea, pero bueno, máis ou menos eu procuro distribuirme ben. A día de hoxe contas con unha gran cantidade de logros. Entre eles vamos destacar a de subcampeón continental, plata na Copa do Mundo de Poznan e, por suposto, a túa participación nas Paralímpicas de Tokio. Cal de todos estes crees que marcou máis a túa carreira como deportista? A miña carreira como deportista marcouna sin duda a Copa do Mundo de Hungría, que foi a primeira que gañei, porque aí dependía de se seguía ou non, basicamente. Era xa un tiro non a desesperada, porque era algo que estaba entrenado desde fai xa bastante tempo, pero, como dixen antes, é un deporte minoritario que se non obter resultados non podes vivir del. Entón, pois, era un último disparo a todo ou nada. Se salía ben e me clasificaba, sabía que iba a obter becas e iba a obter axudas, entón, pois, podía seguir. Se non hubiera tido ese resultado, ou fose gañar ou fose conseguir unha posición de clasificación, pois non hubiera podido seguir, entón eu quedei con ese resultado, porque foi como abreu as portas a tudo que veu despois. Adícase as túas victorias a alguén en concreto? Home, a alguén en concreto é moi complicado, porque hai moitas persoas polo medio que sempre me axudaron. Si que é certo que quen máis cerca teño é o meu entrenador, que ao fin e ao cabo é o que está comigo todos os días na agua, é con quen máis falo e me pode entender no sentido de si as cousas van ben ou as cousas van mal, pero bueno, poñer solamente o foco a unha persona complicado, hai bastantes máis por detrás. Poderías nos dicir ata onde te gustaría chegar? Home, pois eu hasta que non poida máis, hasta que sea vello ou hasta que non poida
xa vivir porque a xente deportistas que están en auxe pois me adiantaron e non podo facer máis contra eles, pero a miña idea pois é ganar e volver a ganar e canto máis mellor. O sea, non teño tampouco un objetivo de, pois mire, pois se chego hasta aquí xa está, non. A miña idea é, se chego, son un deportista puro e que sea hasta que o corpo poida ou hasta que pois xa vexa que son completamente incompetitivos. Sabes que és o primeiro piragüista galego en participar nos Xogos Paralímpicos. Que sentiches cando che comentaron? Home, pois a verdad que foi unha alegría moi gorda, porque a verdad que nin o sabía, sabes? No, a ver, é bastante simple porque, a ver, o piragüismo paralímpico non é tan vello, estamos desde o 2013, creo, desde que cando se anunciou, pero claro, eu como cando empecé no piragüismo tampouco coñecía, sabes, non sabía se xusto xa de alguén detrás xa estaba, pois xa estaba aí arriba, non coñecía a nadie, e despois cando xa pois un pouco xa supe onde estaba e vin que era eu o primeiro, pois bueno, pois sentirme eso, super orgulloso e tamén eso, dicir que espero eu tamén valer e servir para que outras persoas que no meu caso, que son discapacitados, pois con unha discapacidade, pois que se animen a meterse no mundo do piragüismo e se eu podo servir como exemplo para que outras persoas con discapacidade pois se unan e intenten logralo en futuros anos, pois eu encantado. Entón, moi con orgullo e espero valer de referencia para deportistas máis novos que se queiran meter no mundo. Bueno, xa que falamos do galego, a que nivel está presente o galego no deporte? Depende, o galego a nivel de Galicia, en plan, o que é a comunidade de Galicia, pois eu penso que ven reflejando un pouco como está Galicia en outros términos sin que sea o deporte, o sea, 50-50. Hai xente que o fala, hai xente que non o fala, hai xente que, dependendo con quen fale, utiliza gallego ou non. É iso, que depende de onde vayas. Eu penso que máis ben depende do sitio. Eu, desde logo, sempre falo gallego, se é con gallegos, non teño ningún reparo, vamos, é o meu idioma, é o que quero falar. Despois, fora, máis complicado. Fora xa, a meu xa por máis que nada por educación, intento falar castellano, que traballo me costou, porque eu xa son un galego falante desde que era pequeno, entón pois solamente estudiaba no colegio o idioma do castellano, e claro, unha vez que te pose afora, non tes práctica de falar o castellano, salinche cousas horribles, salinche, como se di, hipercastellanismos, ou non sei como é, ou non sei, pero que te salen palabras inventadas, basicamente. É eso. En Galicia diría que un pouco reflejo de eso, como dixen antes, de como está a sociedade actual, ben sendo o mismo. Depende de un que te encontres. Eu, no meu día a día, cando vou reducido a Pontevedra, que ando entreno, pois hai de todo. Hai xente que fala galego, pero tamén hai xente que fala castellano. Eu diría 50-50. Crees que a nivel deportivo existen aínda esos presuizos caros galegos? Non creo, porque ademais, de feito, ou polo menos no deporte que practicamos nós, estamos moi ben valorados, porque podo dicir que un 60 ou 70% da selección nacional está composta por galegos. Entón, pois, sábese de sobra que se un piragüista é galego, pois que mínimo vai estar peleando. Pensas que poderías facer algo na túa posición actual para fomentar o uso do galego? Complicado. Sí que podría, o que pasa que tamén depende das outras persoas. O sea, é que eu falo galego e as miñas publicacións que utilizo nas redes sociais son en galego e bueno, intento tamén xa promocionar o galego a través das redes sociales, pero despois que a mellor houbera asistir a non sei, a facer algún acto ou algo, pode ser, pero non sei. É que tamén depende, creo eu, das outras persoas. É que eu penso que a día de hoxe as familias educan aos novos rapaces e rapazas falando en castellano. Entón, aí hai pouco que facer, creo eu, porque eu penso que aí é onde máis estamos pecando, que é no tema da educación. Se desde pequenos xa estamos como dicindo aos novos nenos que o gallego como é máis vulgar, tal, e o castellano como é máis refinado, pois que o fales de maneira máis formal, tal, pois eu penso que ven
o problema, eu penso que sí, a ver, eu, como digo, podría axudar, sí, pero eu penso que tendríamos que ser moitas persoas volvendo a resurgir o que é o idioma. Eu podría poñer un gran de area, pero que te digo, sou unha persona que xa fala de naturaleza o galego, sea como sea. Algo se pode facer, como dixo, pero penso que aí onde habría que fincar un pouco máis. O tema de educación desde pequenos é enseñarlle á xente que, pois, que o galego non é un idioma vulgar, é que é un idioma igual de oficial e normativo como o castellano. Agora, se puideses facer unha petición ao Conselleiro da Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, cal sería? Mira, en blanco. Bueno, non me ocurre nada. É que además conos. Pero non sei. A que vos referimos en algo en concreto ou... Non, unha petición que tiñas ganas de facer. Vale, a ver, eu iríame pola accesibilidade, quero dicir, sí que é certo que en Verducido, que é onde solemos entrenar, bueno, a pista na que tanto entrenamos como competimos, está completamente accesible para persoas con discapacidade, sí que é certo que no piragüismo movémonos por sitios a veces que son complicados. En plan, a veces entrenamos ou remamos en mar, entón pois temos que poñer as carpas das piraguas en playa ou en puertos, ou a veces tamén imos a ríos, entonces pois en esos ríos a veces non están, o que as instalacións, os pantaláns non están nas mellores condicións posibles, entón pois eu diría un pouco máis fincar no que é a accesibilidade e pois de alguna maneira pois renovar eses sitios que están un pouco máis apartados da cidade, dos pueblos, e pois un pouco pois eses pantaláns que están así en ríos que están en mal estado ou que están con escaleiras ou que están con unha rampa pois moi pronunciada, pois un pouco por botarlle o vistazo a esas cousas e poñelos un pouco máis accesibles, porque sí que é certo que en ese sentido para unha persona con silla de rodas ou con outro tipo de discapacidade pois se lle pode facer complicado. Xa te digo, no que son as instalacións oficiales non teño nada que dicir porque está accesible para todo o mundo, pero sí que é certo que se nos poñemos un pouco máis a buscar, máis o piragüismo que ten diversas modalidades e que non solamente se centra en pistas, sino que tamén, como digo, andamos en mar e en ríos, pois aí sí que é certo que o tema de mobilidade xa se reduce bastante porque estamos con sitios nos que nos temos que adaptar á naturaleza e non sempre é o mellor. É sabido que durante a pandemia da COVID-19 os deportistas tiveron que facer unha pausa nos seus adestramentos. Como foi isto para ti? No sentido da pausa, cando estuve na casa, para min foi fastidioso porque estaba moi acostumbrado a estar activo. Entón, pois claro, pois veste de repente na casa sin poder facer nada, pois complicado. A ver, eu no meu caso, que sou unha persona moi activa, pois sí que tiña pesas e tal nas casas, non na casa, non obviamente como gimnasio, pero sí que tiña eso, pesas, barras, e despois buscábame un pouco a vida con ejercicios traballando co meu propio corpo ou mismo tamén axudando na casa, porque, bueno, nós na pandemia tivemos a suerte de que vimos unha casa e pois tiñemos animales e demais cousas para facer para manternos entretenidos e pois un pouco pois tamén tirando o ejercicio de axudar na casa e traballar, pero foi moi complicado. Despois xa eu tuve unha suerte de como son deportista de alto nivel, pois a min deronme despois xa unha carta de libertad na cual eu me podía desplazar ao destino meu de adestramento e aí xa poder realizar as sesións. Eu, digamos que tiña eso, carta de libertad para poder, un pouco antes de que acabase a pandemia, pois a poder ir a entrenar ao meu sitio de sempre. Despois nos inicios foi complicado porque queres que non estar un mes parado rebenta un corpo. Entón, pois, volver a pillar sensacións e todo costou bastante. Foi complicado. Crees que o goberno estivo á altura das necesidades dos deportistas do teu nivel? Home, vou falar por piragüismo, porque é o que coñezo, pero
eu diría que sí, porque no, é que sí e non, quero dicir, é que iso, máis que o goberno podía un pouco, pois, abrir as portas en términos de poder adestrar, non, mover todos os sitios e tal. Despois, dependendo da federación, era quen se tiña que axudar máis ou menos pois, a terche material para a casa, que a min deronme. Eu penso que máis ben a raíz de eso, en plan, dependendo da federación, pois cada deporte é un mundo, é eso, pois daríñe máis material, menos material, pero que o goberno o único que podía facer creo que é abrir as portas a poder salir canto antes a entrenar, pero é que tamén estábamos nunha situación complicada, nova, e que tampouco tiñamos moita idea de como iba a acabar o conto, nin realmente o que estaba pasando. Entón, pois é un pouco complicado de dicir, pero bueno, sí que é certo que sempre se pode mellorar, todo o que pasou na pandemia se pudo mellorar, o deporte incluído, pero bueno, tampouco podo reprimir ou molestarme por eso, porque sí, obviamente se podía facer mellor, pero ao fin e ao cabo deixaron salir antes de tempo. E podemos cumplir un pouco antes os objetivos que as persoas que non adestran. Notaches que che volveu, en plan, notaches que che costou volver á forma física anterior? Sí, porque foi un atrao da temporada, quero dicir, eu xa empezara en setembro a entrenar, se non me equivoco a pandemia ou a cuarentena empezou en marzo. Sí. Xa levaba un bocachillo de temporada con unha forma que tal, claro, é volver a empezar de cero. É prácticamente un mes parado, no cual en un mes perdes, se te deixas ir, perdes completamente a forma, entón foi como unha traba. Despois, tuve a suerte tamén de que as competicións aplazaronse, entón como se aplazaron, digamos que tuve outra vez bastante tempo de volver a entrenar, volver a poñerme en forma, entón eso tamén xa foi un pouco a situación. Pero bueno, sí que foi unha boa truncaxe aí no medio da temporada, verdad? Alterou todo o ano, así, pero bueno, que che digo, por suerte, como aplazaron as competicións, tampouco foi tan grave. Consideras que os deportistas paralímpicos teñen a mesma consideración que outros deportistas? No noso país, non. É por bastante, demais. É que a diferencia que podes ganar a nivel de cartos é abismal entre ser olímpico e ser paralímpico. Eu facilmente estou ganando, non sei, pero 40% menos que unha persona olímpica, simplemente por ser paralímpico. Que o podo entender por unha parte, pode ser porque, no sentido de a visibilidade, ti podes promocionar o deporte paralímpico, pero ti non lle podes meter polos ollos á xente o deporte. Se a xente non quere ver, non vai a traer nin sponsors, nin nada, nin vai a traer interés por transmitilo. Entón, pois, obviamente, os cartos que van ir destinados a unha persona con discapacidade que este nun alto nivel, pois non vai ser os mismos, simplemente pola repercusión que tes. Eso é canto tes, canto vales, como podes dicir. Entonces, pois, eu penso que eso. Sí que é certo que damos ou deron un gran paso, e agora, a nivel de, por exemplo, medallas paralímpicas, están valoradas, o precio está igual de valorado que o olímpico, que actualmente a medalla de ouro está en 90.000 euros, e antes a medalla de ouro a nivel paralímpico estaba bastante menos, estaba como, non sei, a 30.000 ou 40.000 euros. A partir de Tokio elevaron os precios das medallas. Nós agora o que sí que estuvemos peleando a raíz de eso foi que nos igualasen, porque a nós o que nos máis interesa é que nos igualen. Está o plan ADO, que é a nivel olímpico, e o plan ADO a nivel paralímpico. Neses plan ADOs existen unhas becas mensuales. Se consigues aquele resultado, pois tes unha beca. As becas que hai mensuales a nivel paralímpico olímpico, aí é onde está a maior diferencia a nivel monetario. Nós intentamos pelear porque nos igualen bastante máis as becas, porque hai xa vos digo, unha diferencia abismal. Pero, de momento, por parte do goberno, en esa materia non están cumplindo todo o necesario, xa vos digo, en plan, porque ti podes igualar os precios das medallas, pero medallistas hai moi poucos. Se ti queres que haxe máis deportistas que se decidan a seguir profesionalmente nos deportes adaptados, pois ti tens que un pouco axudarles. Con iso axudas
aumentándolle as becas, que a día de hoxe son bastante pobres. Pensas que o piragüismo ten o recoñecemento que se merece? No, pero porque tamén creo que por parte nosa non, obviamente, porque somos deportistas, non estamos representando, o sea, non somos parte do comité da federación, pero creo que está mal estruturado. Quero dicir, non somos un deporte que sea de fácil visualización, porque claro, ti ahora ven unha persona de fora, entre que empeza a ver, vai un día a unha regata, entre que empeza a ver un K2, que é unha embarcación, un kayak de dúas personas, e de repente a seguinte prueba é un C4, que é unha embarcación, unha canoa de 4 personas, e ves unha distancia que fai 20 minutos era de 1000 metros, e despois a seguinte regata é unha regata de 200 metros. Chegas ali unha persona de fora e non se entera de nada. Entón, eso para a retransmisión é moi complicado. Penso que debería que darlle unha volta de tuerca, porque eu penso que deportes como triatlón, por exemplo, actualizáronse e fixeron outro tipo de pruebas novas, moito máis vistosas, moito máis intensivas, e eu creo que doulle un boom, a verdade, sobre todo nos últimos xogos. Piragüismo, penso que en ese sentido debería de cambiar a maneira en que retransmite as probas, e sobre todo xa non solamente a maneira en que retransmite, como dixo, poñer novas competicións, darlle unha volta de tuerca, e despois tamén ter cuidado á hora das instalacións, porque témola fastidiado moitas veces en términos de que se vai a luz, ou, sabes, están retransmitindo ou que sea, vais a luz, ou de repente os tempos de salida, que é onde nos posicionamos todas as embarcacións, non, na hora de salir, pois fallan, están ao mellor como 10 minutos arreglando. Esas cousas pois hai nos que mellorar, porque esa é a base para que un deporte sea visible, de aí pois intentar darlle visibilidade, pero sí que é certo que hai que dar unha volta de tuerca, Que tes pensado facer cando xa non podes competir? A miña idea é ser entrenador. A ver, eu tamén teño, obviamente, titulación a nivel de administración e finanzas. A ver, a mí non me importa, eu non son aquí tiquismiquis, hai que traballar do que hai que traballar. A miña idea de primeiras é eso, ser entrenador, porque además estou sacando o ciclo de entrenador, e a min pois de sempre teño debilidade polo deporte, e a miña idea é continuar ligado ao deporte, sea como sea. E a min gusta, me encanta enseñar a xente e transmitir os meus coñecementos e axudar a que melloren no deporte. A miña idea é esa, seguir. Despois, se non pode ser, pois que sea no que teña que ser. Ao fin e ao cabo hai que vivir e hai que currar no que sea. Imagino que a estas alturas xa terás postos os ollos nos xogos París 2024. Xa te estás preparando físicamente para iso? Sí, o sea, a ver, xa levo desde que acabei Tokio xa me empecé a preparar, pero agora este ano, que é o que ven sendo o clasificatorio en agosto, pois aí é onde se van a decidir as plazas e teño que estar xa estou a tope, de feito. Empezamos paulatinamente en setembro, pouco a pouco metendo carga de entrenamiento, e xa a partir de enero xa foi a full, e vai ser a full hasta julio, e despois aí xa un pouco asimilar a carga de entrenamiento que levamos feita desde setembro, e pois despois a dalo todo en agosto, pero sí, a miña idea pois é esa, estar xa plenamente enfocado en agosto, clasificarme, e despois sí xa únicamente, exclusivamente, a partir de aí, pensar en agosto do 2024, que xa serían as Paralimpiadas. Que lle dirías a todos os cativos que comezan no mundo do deporte e que queren chegar a un alto nivel como no que estás ti? Pois que sea o deporte que sea, que empecen, que non teñen medo a fracasar, porque ao fin e ao cabo o fracaso está aí un 90% das veces, que o pasen ben, que disfruten, e sobre todo que intenten, por lo menos, aprender. Se ti non vas con predisposición de querer aprender, nunca vas a chegar a nada. Despois, pode ser que sí, pode ser que non, pode ser que descubres que o deporte que estás facendo se che dá de maravilla, pode ser que descubres que o deporte que faz gustache, pero non vales para ele, pero non perdas a esperanza. E a persona que sexa, que faga o deporte que ele considere que lle gusta, e que experimente, que prove. Ao fin e ao cabo, pois na clave do éxito está en experimentar. Agora, gustaríanos que nos dixeses
algún dos teus ídolos no mundo do piragüismo e se tes algún que sexa galego. Home, a ver, o galego obviamente é David Cal, que un pouco é o canoísta que nos abreu as portas a todos en general, porque el é casi o deportista, é o deportista con máis medallas dos Xogos Olímpicos a nivel español, e encima é galego, de Cangas do Morrazo, e para min pois é un referente porque foi o que nos abreu as portas e se ti buscas en internet as súas regatas transmiten unha pasión en cada palada que dá e xa te digo, transmite unha visibilidade ao deporte pois increíble. Creo que se alguén quere ver como é o piragüismo debería de verse unha regata de David Cal e ver que é o que fai e se entendería realmente o piragüismo. E como dixo, por outra parte tamén porque é o que nos abreu portas a todos e por gracias a él conocemos o deporte e pois queremos un pouco emular todo o que fixo. Imagino que en algunha ocasión che dirían que és un exemplo de superación para todas esas persoas que de algún xeito lles cambia a vida en segundos. Que consello lle darías a esas persoas? Vou repetir? Como sabemos, a túa vida cambiou en segundos. Sí. A esas persoas que se atopan nunha situación parecida a que foi a túa, que consello lle darías? Bueno, pois eu dirílle que, a ver, cada situación é moi compleja, cada persona é un mundo, pero bueno, eu dirílle que, ao fin e ao cabo, aquí solamente estamos unha vez, e eu pois intentaría transmitirlle, pois, ganas de seguir vivindo, obviamente, en plan, como digo, vivir solo se vive unha vez, e porque che pase algo, sei que cada lesión é un mundo, podes ter maior afección, maior dificultad para poder afrontar o teu día a día, pero bueno, penso que se estás aquí mereceste e seguir vivo, mereceste unha oportunidade de seguir vivindo e eu penso que polo menos pois date a ti mismo e intenta pelear por ela, intenta pois mellorar todo o posible que creo que a máis, aínda que sexa de maneira lenta, creo que pouco a pouco pois vamos entrando nunha sociedade cada vez pois máis igualitaria en ese sentido, a nivel de discapacidade queda moito, por supuesto, pero creo que estáse facendo bastantes esfuerzos por intentar borrar ese pensamiento que hai hacia as persoas con discapacidade de que somos como os apestados do lado. Creo que eso que se está un pouco cambiando, creo que as novas generacións están se dando obviamente de conta de que hai que cambiar eso e eu diría que se dé unha oportunidade que pelee, que con paciencia, que ao fin e ao cabo a vida é a vida, é o primeiro ante todo e para iso, pois hasta que morramos, pois estaremos aquí pois peleando, sea como sea. Entón, pois iso que con paciencia e por adiante. A palabra renderse está dentro do teu vocabulario? Non, pero jamás. Eu a verdade que incluso son unha persona moi orgullosa, non é que teña mal perder, pero sí que en todo o que non son capaz de facer como a mí me gusta, pois enfádome, pero enfádome comigo mismo, non con demais. Pero sí que mo tomo bastante a mal e enfádome bastante, pero comigo mismo. Pois antes de rematar, comentarche que temos unha sección que rula música, onde cada persoa convidada nos recomenda música en galego. Non sei se nos pode recomendar algo ou non escoitas música en galego. Non escoito música en galego. E agora estou pensando se hai algo en galego. Bueno, non escoito música en galego, pero, bueno, é que é Heredeiros da Cruz. Non sei se... Vale. Vale. Pois, a ver, non escoito moito música en galego, pero sí que me gusta Heredeiros da Cruz. De feito, hai veces que cando vamos a regatas e tal, porque como meus entrenadores e tal xe son de outra generación un pouco máis bella, pois poñen eses míticos CDs de Heredeiros e cantamos as cancións cando vamos todos juntos na furgoneta. Pois tomamos nota. Que non é mentira, o sea, é verdade. Bueno, xa non llevamos lugar máis tempo, darche os parabéns por todo o que conseguiches, Moitas esperamos gracias. seguir véndoche triunfar alá onde vayas, moita sorte nas Gracias. próximas competicións, estaremos pendientes de ver se ganas. E bueno, a todos os que ven as entrevistas, agradecer que sigades as entrevistas, e, bueno, vemos vos nas vindeiras entrevistas das xornalistas do Muriel.